María, sempre traemos eh, clásicos, non? hai que reinventar os autores... Clásicos, a... sí, entre comillas, é de dicir, non hai moito tempo que faleceu, pero realmente un autor que se convertiu en clásico. E unha, bueno, unha, vez, das... unha vez fallecido, xa sabe, xa, que pas... xa, xa pasamos que... a... a outra esfera, non? Bueno, pois pues, neste caso, Gerald Darrell o que nos trae Os secuestradores de burros, na súa traducción ao galego. Darrell, quizá, é bueno, un naturalista, que viveu na, na illa de Corfú. E a partir dai creou unha triloxía que eu penso que quizá o máis coñecido del que é Mi familia e outros animales. Uh -huh. e, esa, bueno, esa é a primeira parte. Pero escribiu máis cousas. E unha delas pois, pues, é esta historia que tamén transcurre nunha illa grega e que para un público xa algo máis pequeno, digamos, non pequeno, a ver, non sei, a partir de 10 anos, 10, 12 anos, a ver, depende, estamos no de sempre, claro depende dos de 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 outros que sexan, bueno, pois, se eh, neste no caso, os protagonistas, que son Amanda e David, son dous irmás que van de vacacións a unha illa grega, non? E van todos os anos. Entón, a Lixa teñen un amigo que se chama Yanni, e un, un dos veráns que chegan, pois, pues, atopan a Yanni que está moi preocupado, Entido, hai un problema, e seu pai Con, xa facía anos que tiña unha, unha débeda co alcalde do pobo e seu pai faleceu e a débeda quedou sen saldar entón, ahora o alcalde, que é o malo sempre hai un malo bueno, ten, pois, ten que é o que lle reclama, non? esa débeda uh -huh. e eles pois, teñen que inventar algo para intentar saldar esa déuda entón, esa débeda pois Aí os burros andan polo medio, sabes que non me gusta contar o final, no, Sinón, no, non, non podemos contar estas cosas, xa es, o sea, sí. estamos contando moito, no, contamos un pouco, supoño que os os burros historia. desaparecen, non? Porque se si hai secuestradores de burros, os burros desaparecen, pero bueno, é eh, leis e rapidiño, é sí, eh, eh, un conto, fácil, un conto pero... eh pequeno así que nada en eh, moi poquinho moi poquinho poquinho tempo podese podese ler e vamolo recomendar decía María a partir de 10 anos depende no, de sí, do, que, depende, do que lean os sí. rapaces pois xa saben a partir de 10 anos hasta buf hasta moito hostal si queren un, unha aventura unha aventura con misterio sempre nos gusta o misterio sí, saber sí, sí, sí. como remata esta estos secuestradores de burros